queridísima Isabel Blanco pasou polo altar, nada, hai uns días, aí a ben feliz, co seu flamante marido, o chef Estrela Michelin, Yayo da Porta. Dábanse o sí quero ante a presenza de moitísimos veciños que quixeron arroupar a nosa querida presentadora. Unha imaxe que hoxe traemos a colación porque constatamos unha tendencia, que cada vez se producen na nosa comunidade máis bodas nas que os contraíntes teñen máis de 40 anos. É unha moda que está a alza, Bernardo? Pois os datos así o confirman, Rocío, porque en Galicia, segundo os datos do IGE, do Instituto Galego de Estatística, o maior número de matrimonios xa non se concentra nos que teñen 20 anos, 20 e poucos anos, senón entre os 30 e os 39 anos, que é a franxa que reúne, pois, case a metade das bodas. E chama especialmente a atención este outro dato. As persoas de 40 anos ou máis xa representan alrededor de 4 de cada 10 matrimonios. Sí, 4 de cada 10. En cambio, os matrimonios entre menores de 30 son, a día de hoxe, minoritarios. A explicación está en que cada vez prolongamos máis os estudos ou moitas parellas conviven durante anos antes de decidir dar o paso. Hai un cambio claro de tendencia, ben por segundas oportunidades, ben cando permite a estabilidade persoal, a estabilidade laboral ou a estabilidade económica, e imos ilustralo cun caso real, o de Chus e Miguel, que saben que o selo do amor non ten idade, Belén. Pois sí, é que o amor non ten idade, e casar, obviamente, que tampouco reflexo diso, pois son esta parella de Vigo. Temos aquí a Chus e máis a Miguel. Chus casou cando tiña 50 anos e Miguel 47. Que tal, bos días, chicos, como estades? Moi ben, aquí desexando contarvos a historia. Pois veña, vamos alá, contanos esa historia. Como foi a vosa historia de amor? Pois mira, nos conocémonos, foi prácticamente un flechazo. Xa a partir dese momento xa empezamos a quedar e hasta hoxe. E con canto tempo decidichedes casar? Canto tempo levabades? Pois xuntos levábamos ano e medio, máis ou menos. Pouco, a verdad que pouco. Aínda que parece que somos así un pouco xa maiorcetes para facer estas cousas, como a edad é un número, en realidad, por dentro somos aínda uns raparigos. Miguel, e por que decidichedes casar? Pois mira, decidimos casar porque namorámonos ata as trancas e tiñamos ganas de facer festa cos amigos, coa familia, pasalo ben e tal, e saímos moi ben, a verdade. Penso que non hai idade, no amor non hai idade, entón, por iso casamos. E mira, mellor alguén que xa sabemos como somos, ai, que xa és moi maior, Chus con 50, Miguel con 47, xa non casedes, iso pasou? Sí, claro que pasou, sempre hai alguén que che di, ai, de verdad, tes que casar con 50, pero mira, para esa xente, sabes que lle digo? Que hai que ser felices, hombre, hai que ser felices na vida. Miguel, e como foi o día da festa? Houve moita festa? Porque, ai, xa son maiores, xa fijo que xa fan unha boda pequena, sin festa. Non, eu teño entendido que non foi así. Mas hubo festa. Queríamos facer unha cousa un pouco relaxada, pero ao final, desde as 5 da tarde hasta as 5 da mañán. Esplayouse bastante, sí. Pero, bueno, o corpo aguantou, E Chus, diste, ai, pois eu, a verdad, arrepíntome de non ter casado antes, ou mellor con 25 anos, ou... Non. No, para nada. De feito, eu pensei que non iba a casar nunca. Se casei é porque atopei a persona perfecta, senón non casaba. E Chus, como foi para ti ese día da boda? Pois mira, tiña un pouco de medo a que me pasara volando e que non me dera tempo a disfrutalo ben, pero a verdade é que foi increíble, todo. E que lle dicimos a xente que está dubidando se casa ou non, porque teño 40 e pico, tal... Hai que casarse, hai que divertirse, ser felices. Pois moitísimas gracias, chicos, parabéns, a seguir así de felices e enamorados. Acabades de oílos, hai que casar, non hai idade para iso, así que a casar e a ser felices.